A semana arranca con datos positivos e negativos. Na parte boa da balanza, o turismo en Sanxenxo que pecha a tempada de verán cunha ocupación media do 72%. Son 18 puntos máis ca no verán de 2020. Do outro lado, e precisamente coincidindo co fin da campaña de verán, o dato do paro na nosa contorna que non é bo. Subiu nas comarcas do Salnés, Pontevedra e o Barbanza. Só resistiu a comarca de Caldas, na que apenas se xeraron novos empregos, pero tampouco se destruíron os que xa había. Que tal, saúdos? Dentro duns minutos imos con todos os datos, cos bos e cos malos. Antes, titulares. O Instituto de Poio mobilízase reclamando á Xunta que se cubra a praza dunha mestra de Xeografía e Historia. A súa titular está ocupando nestes momentos outro posto en Educación, polo que no centro precisan de alguén que a sustitúa. Comisión Sobreiras aférrase á adscrición dos terreos de Ence ao Porto de Marín. Levarán un informe que apoia a súa legalidade a vindeira reunión da Mesa de Diálogo co Goberno Central. Salvamento Marítimo fixo un operativo de rescate a un veleiro tras un ataque de Candorcas. O barco de bandeira francesa foi remolcado ata o Club Náutico de Ribeira. Vilagarcía volve recibir cruceiros despois de case 2 anos en visitas. 2 buques turísticos fixeron escala na capital do Salnés con máis de 2.000 persoas a bordo. Ribeira conta cunha nova veciña centenaria. Trátase de Josefa Fernández, residente en Aguiño, que esta fin de semana recibía no seu domicilio a felicitación do Concello. Pero antes de todo isto, imos cos últimos datos da pandemia. 65 persoas continúan con COVID-19 na área sanitaria de Pontevedra e o Salnés. Son 2 máis que na xornada anterior, despois de que nas últimas 24 horas se realizaran 126 probas PCR. En canto á situación hospitalaria, hai 3 pacientes con coronavirus ingresados en planta de hospitalización, un máis que onte domingo. A eles hai que sumar 2 persoas que permanecen na unidade de cuidados intensivos do Hospital Montecelo. Dende o inicio do plan de contingencia pola pandemia superaron a COVID-19 máis de 21.150 persoas nesta área sanitaria de Pontevedra e o Salnés. Melloran os datos tamén na área sanitaria de Santiago e o Barbanza. O volume de casos activos por COVID ascende hoxe a 88, 34 casos menos dende o pasado venres. Aínda así, a situación nos hospitais mantense en cifras semellantes ás da semana pasada, cun total de 10 pacientes ingresados, 8 deles en planta convencional e 2 na unidade de críticos. Por concellos, destacar que non hai ningún por riba dos 10 casos activos. Noia, Portodosón, Ribeira, a Pobra do Caramiñal e Boiro están na franxa de 1 a 9 casos a 14 días, mentres que en Muros, Outes, Rianxo e Lousame segue sen diagnosticarse novos casos a 7 e 14 días. Sanxenxo pecha a tempada de verán cunha ocupación media do 72%. Son 18 puntos máis ca no verán de 2020. Aínda que a primeira quincena de setembro foi máis frouxa do previsto, os empresarios turísticos falan dunha campaña positiva que deixa bo sabor de boca. Salientan en especial as cifras de agosto, quedando a tan só 5 puntos das rexistradas no 2019 antes da chegada do virus. O verán de 2021 deixou satisfeito o sector turístico de Sanxenxo. A campaña rematou cunha ocupación media do 72%. Por lo tanto, subimos 18 puntos con respecto ao ano pasado, que tampouco o ano pasado, dentro da situación que estábamos, que era completamente distinta deste ano, fora tampouco tan mala, pero a verdade é que este ano foi impresionante, sobre todo tamén o mes de agosto. Porque no mes de agosto rexistráronse no Concello 233.000 pernoitas, ou un 5% menos ca no ano 2019, cando aínda non chegara a COVID. Comparando o dato co de agosto de 2020, houbo un 21% máis de viaxeiros e un 38% máis de pernoitas. Se facemos a comparativa con respecto ao 2019, temos que dicir que no mes de xulio e de agosto prácticamente empatamos, non? En ese sentido, bueno, moi satisfeitos, e o único que fai demostrar é que Sanxenxo ao final sigue siendo líder como destino vacacional do norte de España. Onde os datos non foron tan bons como se agardaban foi na primeira quincena de setembro, onde a ocupación quedou no 54%. Se salienta pola contra neste verán o incremento da estadía media, duplicando o dato. Temos unha estancia media en torno ás 4 noites, por encima da media galega que está en 2,
Polo tanto, nese sentido, temos que dicir que, bueno, que a xente que veu a Sanxenxo estuvo moitas noites alosado no que nos establecementos. De cara a Ponte de Outubro, Chets confía en que o tempo acompañe. Con todo, recoñecen que a supresión da festa do marisco do Grove vai ter consecuencias noutros concellos da zona. Aínda que non é unha festa que se desenrola no propio Concello de Sanxenxo, sino que se facía no Concello do Grove, ao final a festa do marisco é unha festa que se traduce en ocupación en todo o Salnés, polo tanto en cartos para todo o Salnés. Que este ano non se faga é unha mala noticia para todo o Salnés e para o Grove en concreto, pero para nós tamén en Sanxenxo, porque pertenecemos ao Salnés e ao final sempre nos influye moitísimo. E confían en que neste último trimestre do ano as cousas vayan mellor que o ano pasado, coa vista posta na ponte de decembro e tamén nas vacacións do Nadal, e en concreto en fin de ano, unha data que nos últimos anos tamén está a funcionar moi ben no Concello de Sanxenxo. Pois, precisamente, a fin da campaña de verán provoca un aumento do paro nas comarcas da nosa contorna. Este crecemento do desemprego é debido á gran influencia do turismo nestas áreas. Na zona do Salnés, as cifras aumentaron con 600 novos parados e por concellos o Grove é o municipio onde máis creceu o desemprego con 215 persoas, seguido de Sanxenxo con 185 e Cambados con 55, por riba dos 45 de Vilagarcía. O resto de concellos tamén incrementan os seus datos. A Gasmeis, que rexistra 10 novas altas. Na comarca de Pontevedra as cifras tamén descenden, pero non na capital. A Boa Vila rexistra 17 parados menos que no mes pasado. Si aumentan os desempregados en Poio, con 6 persoas paradas máis, e unha en Barro, onde melloran os datos na comarca de Caldas. A capital desa bisbarra rexistra 11 parados máis que en agosto, un aumento que tamén se dá en Moraña, con 8 novos desempregados, pero melloran as cifras en outros concellos, como é o caso de Cuntis, con 16 parados menos, e en Portas con 8. Na comarca do Barbanza, as cifras de parados tamén aumentan, con case 200 desempregados máis. Os 4 concellos, Rianxo, A Pobra, Boiro e Ribeira, presentan uns datos peores que no pasado mes de agosto. Víamolo en titulares, o profesorado do Instituto de Poio mobilízase reclamando á Xunta que se cubra a praza dunha mestra de Xeografía e Historia. A súa titular está ocupando nestes momentos outro posto nun organismo que depende de Educación, polo que no centro precisan de alguén que a sustitúa. Nestes momentos, esas clases de Xeografía e Historia están sendo impartidas por outros mestres como o de Física ou Química ou o de Francés. Xeografía e Historia impartidas polo mestre de Física e Química, Tecnoloxía ou Francés. Nesta situación atópase o Instituto de Poio 15 días despois de iniciar o novo curso. A profesora que pertence a esa praza non se puido incorporar por estar ocupando outro posto nun organismo dependente da Consellería de Educación. Esta mañá o profesorado concentrouse no centro reclamando á Xunta que cubra esa praza. A Consellería non nos está mandando ninguén a cubrir esa praza. Entón o centro está todo organizado cos 48 docentes que temos que ter, que nos dixeron no mes de xullo que íamos ter de plantilla, e agora mesmo temos 47, e faltanos unha profesora para impartir 15 horas, lectivas co alumnado de primeiro da ESO. Ademais é titora dun grupo de primeiro da ESO, ese alumnado leva sen estar atendido dende o 15 de setembro, e a maiores é profesora dun grupo de Xeografía de segundo de bacharelato. A directora do centro explica que están a solucionar o problema como poden, están atendendo o alumnado co profesorado que está de garda. Temos profesorado de garda para atender o alumnado, e que o alumnado non estea só no horario que está no centro educativo, pero poden estar nesas 3 horas. Cada grupo de primeiro da ESO ten 3 horas da materia de Xeografía e Historia, están sendo atendidos profesorado de Física e Química, de Tecnoloxía, de Inglés, de Francés, de Lingua, que non é especialista nesa materia. No centro preocupa en especial a atención que recibe o alumnado de segundo de bacharelato nun curso que serve de preparación para a BAU. Esta docente ten tamén 4 horas de Xeografía de segundo de bacharelato, un ano terminal, que van a BAU, que son unhas probas nas que se xogan moito, e que o profesorado va moi xusto para terminar de ver o currículo. Na concentración desta mañá do profesorado participou tamén a concelleira de Educación de Poio. O Concello a semana pasada tuvo unha serie de chamadas á xefatura a inspección, e a inspectora nos trasladou toda a información, todos os pasos que levaron dende o seu departamento, que todos os informes eran positivos para que esta praza estuvese cuberta. Entonces non entendemos que é o que pasa. O BNG tamén levou o asunto ao Parlamento Galego, o bloque rexistrou hoxe unha proposición non de lei e preguntas ao Goberno para que de maneira inmediata se dé resposta a esta demanda e se garantan os dereitos do alumnado. O profesorado, entre tanto, ameaza con máis movilizacións ata que o problema quede resolto.
E a alcaldesa de Meis presentou hoxe ante a Xunta asinaturas dos veciños reclamando unha atención sanitaria digna. Nesta campaña recolléronse 1975 sinaturas que foron entregadas esta mañá no Rexistro Xeral do Goberno Galego en Santiago. Con esta acción culmina a peregrinaxe a Compostela organizada polo Concello en defensa da súa sanidade. Un cento de veciños coa súa alcaldesa á cabeza tomaron onte a Compostela Praza do Obradoiro reclamando melloras na atención primaria do municipio. Fixérono logo de 3 xornadas de peregrinación. Xa como lles contamos a semana pasada aquí nas Novas, a marcha arrancaba a primeira hora da tarde do venres e lograba o seu obxectivo este domingo. A marcha estivo condicionada por mal tempo, case todo non impediu continuar o camiño. Os que non puideron ir a pé chegaron á capital galega en autobús. Entre as exixencias que se manteñan os 3 doutores e que o Concello volva a contar con servizo de pediatría e matroa. A sección sindical de Comisións Obreiras en Ence aférrase á adscrición dos terreos da fábrica ao Porto de Marín como a solución para garantir a súa continuidade en Lourizán. Insisten en que esta é a única opción viable para evitar a desaparición dos seus postos de traballo. Por iso, levarán un informe que apoia a súa legalidade a vindeira reunión da Mesa de Diálogo co Goberno Central. Un encontro pro que aínda non hai data, polo que acusan o Executivo de falta de interese. Adscribir os terreos de Ence ao Porto de Marín é, segundo Comisións Obreiras, a única solución viable para garantir a continuidade da fábrica e dos postos de traballo. Defendemos la permanencia de Ence en Lourizán, porque es posible y es la única solución para mantener los puestos de trabajo. Todo lo demás, como bien dice don Antonio Lafuente y el Concello de Pontevedra, son cantos de sirena. Os recursos presentados no Tribunal Supremo manteñen a vía xudicial aberta, pero se non prosperan, esta será a opción que defendan. E criticaron ao presidente do Comité de Fábrica da CIGA por insistir no traslado. Ellos solo ven viable el traslado y no se entiende como una posible solución legal y viable una parte muy afectada, como es parte del Comité de la Fábrica, que representa a mucha gente, a muchos trabajadores, lo rechace abiertamente. Os delegados de persoal de Comisións Obreiras aseguran que contan cun informe que respalda a legalidade da medida que xa fora descartada hai anos. A intención é presentar o documento na vindeira mesa de diálogo co Goberno Central, para que aínda non hai data fixada. Isto é un problema político, ¿vale? Y aquí hay una parte política que no le interesa que se adscriban los terrenos al Puerto de Marín. ¿Nosotros tenemos informes? Sí, pero no los vamos a sacar, no vamos a darle ningún tipo de justificación de arma a una parte que es que nos quieren cerrar. Está claro que la voluntad política no la hay. No quieren buscar unha solución, están dejando pasar el tiempo. Acusan o Goberno Central de falta de interese, algo que aseguran quedou demostrado despois de que nin o presidente Pedro Sánchez, nin as ministras Nadia Calviño e Yolanda Díaz se reuniran cos traballadores no seu paso por Galicia. Tamén criticaron o dispositivo policial do venres na Illa da Toxa durante o foro, que aproveitaron para manifestarse. Controles de la Guardia Civil, tanto en tierra, mar y aire, fue totalmente, vuelvo a repetir, totalmente excesivo. Se nos hizo controles en nuestros vehículos, se nos registraron por si llevábamos navajas o armas blancas, y esto lo consideramos como un auténtico insulto. Hoxe tamén anunciaron que preparan unha nova movilización masiva. Aínda non hai data, pero agardan contar con todos os traballadores directos e indirectos de Ence e co apoio da veciñanza. Ferida de gravidade unha veciña de Sanxenxo tras sufrir un atropelo. O suceso produciuse ao redor das 10:30 desta mañá na contorna da rotonda de Arnelas. A muller dun 60 anos cruzaba a estrada diante do bar Druidas fronte ao supermercado Gadis que hai nesa zona. O paraguas que levaba dificultoulle a visibilidade, non viu que nese momento circulaba un coche pola calzada. A muller veciña da zona de Rial, na parroquia de Adina, tivo que ser trasladada ao Hospital Montecelo nunha ambulancia medicalizada. Segundo informaron dende o propio Concello, estaba grave e presentaba un traumatismo na cabeza e unha fractura aberta.
Imos agora ata Ribeira, ali a Policía Local, en colaboración coa Policía Nacional, levou a cabo un control preventivo de alcohol e drogas durante esta pasada fin de semana na Praza da Concordia, preto da Rotonda das Amas de Casa. O operativo saldouse cun total de 4 denuncias por alcohol e drogas. Outro condutor foi tamén sancionado por carecer do seguro obrigatorio. Os axentes procederon ademais á retirada de 3 vehículos e produciuse a incautación de diversas doses de cocaína e heroína, así como tamén dun billete falso de 100 euros. E Salvamento Marítimo viuse obrigado a realizar esta fin de semana un operativo de rescate a un veleiro tras un ataque de Candorcas. O barco Leesterne, de bandeira francesa e con 3 tripulantes a bordo, foi remolcado ata o Club Náutico de Ribeira cando navegaba a 1,5 millas da illa de Sálvora. Ningún dos seus tripulantes resultou ferido. Segundo relataron, unha vez en terra, foi que sufrirán varias acometidas destes animais que lle provocaron a rotura do temón da embarcación. A consecuencia diso, o barco permanece amarrado no náutico ribeirense á espera de ser reparado para poder continuar rumbo ata as Antillas. Dase a circunstancia de que este é o segundo incidente registrado en poucos días na costa galega. Anteriormente a este foi o veleiro británico Extra Mile o que necesitou auxilio cando navegaba a unhas 5 millas ao noroeste da Guarda. Os grandes cruceiros regresan ao porto de Vilagarcía. Nesta pasada fin de semana chegaron 2 embarcacións deste tipo que trouxeron ata a cidade a 2.000 persoas. Falamos deste asunto de contado, logo da publicidade, aquí nas Novas do Día. Seguimos nas Novas do Día, aquí en Canal Rías Baixas. A voceira do BNG en Europa, na Mirande, a deputada no Parlamento galego, Rosana Pérez, mantiveron un encontro co Comité de Empresa da planta de compostaxe de Lousame. As nacionalistas trasladaronlle o respaldo da súa formación, non só dende o punto de vista laboral, senón que tamén medioambiental. Nun encontro mantido con representantes do persoal da planta de compostaxe de Lousame, o BNG volveu a insistir na necesidade do mantemento dos actuais postos de traballo, en serio risco de continuidade, xa que no ano 2023 remata a actual concesión á empresa FCC, que xestiona o complexo medioambiental, e as previsións da Xunta para a súa continuidade non son de todo claras. Dende o BNG comarcal non imos permitir que se elimine ningún só dos postos de traballo que se xeran na planta de tratamento de Serbia. Estamos absolutamente convencidas de que todos eles son importantes e indispensables e que incluso coas melloras necesarias se pode ampliar a capacidade da planta. Porque o modelo do PP en Sogama é un modelo de negocio que só mira para os seus propios intereses e non para os beneficios de todo o que é unha mancomunidade onde é a principal empresa. Para o BNG, o modelo de compostaxe é ademais o modelo baseado na reciclaxe que defende a Unión Europea, fronte ao modelo de Sogama, que ao estar baseado na incineración causa grandes prexuizos medioambientais. Nos pensamos que, non só nós, os datos do Ministerio acreditan, nos pensamos que o modelo de Lousame é actualmente válido, pero que ademais ten moito futuro se realmente as administracións se implican e fan os investimentos necesarios para que isto funcione. Non temos que escaparnos á conclusión precisamente das autoridades e das directivas europeas de que hai un marco establecido para os anos vindeiros donde hai que chegar a unha reciclaxe determinada de residuos. Dende logo, cuestión que Sogama non cumple, que a planta de Lousame está máis cerca de cumprir, pero que necesita, efectivamente, desos investimentos. E o Concello da Pobra traballa na recuperación das antigas plantas de Salazón do Paseo dos Areos. A súa idea é darlles un uso multifuncional, pero que xa hai un proxecto presupostado n'1 millón de euros. Para conseguir financiamento, o rexedor pobrense buscou apoio no deputado de Galicia en Común no Congreso, Antón Gómez Reino. O alcalde Xosé Lois Piñeiro e o deputado de Galicia en Común no Congreso, Antón Gómez Reino, achegáronse ata as antigas naves de Salazón, no Paseo dos Areos, que o Concello busca protexer a través dun proxecto de rehabilitación. Segundo explicou o propio rexedor, a súa intención pasa por preservar este espazo cun alto valor patrimonial. Para facelo, o Concello xa ten elaborado un proxecto para o que necesita un investimento de máis d'1 millón de euros. Temos un proxecto xa listo no Concello para a súa rehabilitación. Presentámoslle, explicámoslle cal é a necesidade de rehabilitalo e por qué, cal é o seu valor patrimonial na historia do noso Concello, vinculado ao barrio industrial que sabes que empezou a desenvolverse aquí no século XIX
e, polo tanto, para nós é imprescindible a súa rehabilitación. É un proxecto caro, evidentemente, a veces sale máis barato construir un edificio novo do mesmo tamaño que rehabilitar o que xa temos, porque hai que soportar os muros que non soportarían a cuberta que sería necesario instalarlle, bueno, unha serie de cousas, e o que prevemos, pois, a entrada en un edificio que ten todavía sin definir o seu uso, e que permitiría adaptalo ao que se decida no futuro, non? O rexedor referiuse ademais ao proxecto de rexeneración da praia do Areal, que tiña a demarcación de costas e que compre recuperar. Tamén lle falamos do proxecto que hubo no seu día de costas de rexenerar o que é a praia, retirar o paseo que estamos hoxe en día, retranquealo hacia as naves, eliminar o tramo de estrada e intentar recuperar esta praia, non? Que todos sabemos que ten graves problemas de pérdida de áridos, de area. Este ano tivemos que facer unha redistribución, pero é un proceso que sigue. É imposible coñecer o resultado desta actuación, se serviría para que a praia realmente se conservara mellor, pero desde logo é un beneficio e pensamos que hai que intentalo e espacio se vai a ganar, non? Para o disfrute de toda a ciudadanía, da xente de aquí, por suposto tamén das persoas que nos visitan. O deputado Antón Gómez Reino destacou a importancia de traballar para que as diferentes administracións públicas se impliquen nestes dous proxectos, especialmente o de recuperación das naves. Desde Unidas Podemos, desde Galicia en Común, dicimos con claridade que é imprescindible apoiar con financiación pública por parte da Administración, neste caso tamén a Administración do Estado, un proxecto como este, un proxecto que, como ben explicou o alcalde, pois ten todas as facetas necesarias para que o apoyemos. A faceta patrimonial, como ben explicou Xosé Lois, creo que é absolutamente fundamental que un patrimonio que vincula con toda a historia productiva e social da Pobra, pois o protexamos, e en segundo lugar, pois tamén todo o que ten que ver con a necesidade de usos que un concello que, como digo, se está dinamizando como o Concello da Pobra precisa. E a Confraría de Pescadores de Noia decidiu reducir os cupos de berberecho a cada mariscador para deste xeito combater os baixos prezos que está a cadar o produto en lonxa nestes primeiros días de campaña. Os mariscadores de a flote poderán extraer 8 kilos de berberecho, mentres que os da pé só se lles permitirá recoller 5 kilos. Pola contra, o Cabildo decidiu aumentar os topes de ameixa, que si está a cadar un bo prezo. Pero os de a flote serán 5 kilos de ameixa xapónica para o primeiro e segundo tripulante e 3 para o terceiro, unhas cifras que coinciden tamén para a fina, mentres que a babosa o tope quedou nos 3 kilos, pero os de a pé serán 5 kilos de ameixa xapónica, outros tantos de fina e 3 de babosa. Pontevedra pon o foco no control das colinas felinas da cidade coa colaboración das asociacións de voluntarios que alimentan e controlan os gatos que hai nas rúas. A Concellería de Benestar Animal contabilizou 103 colonias nas que viven un total de 811 felinos. A intención do Concello é avanzar para mellorar a súa atención, que actualmente recae, gastos incluídos, en asociacións como Difusión Felina e Huellas Felinas. 811 gatos viven na actualidade nas rúas do Concello de Pontevedra. Están repartidos en 103 colonias, de cuxo cuidado se encargan ao redor de medio cento de voluntarios. Nos dá por primeira vez a situación real, non? De como están os gatos abandonados, non? Que temos na calle, incluso nas parroquias, e nos dá por primeira vez unha ferramenta na que poder traballar todos en conxunto, vale, para poder mellorar a calidade destos animais. Trátase do primeiro censo de colonias felinas que se elabora en Pontevedra. O traballo estivo coordinado pola Asociación Difusión Felina, que contou coa colaboración de Huellas Felinas, Adopciones Galicia e Galgos 112. En la ciudad de Pontevedra hay muchas colonias, pero los alrededores, todas las parroquias, San Andrés de Seve, bueno, todo lo que veis por aquí, Campañol, Ourizán, Marcón, Estribela, todo esto, aí está a tope. Con estes datos sobre a mesa, as asociacións reclaman unha maior implicación do goberno local para controlar e coidar estes animais. Actualmente son elas as que asumen o traballo e os gastos que conleva esta atención. Falta muchísimo protocolo, porque no es solo el CES, no es solo coger, esterilizar y soltar, sino que todos estos gatos, que son muchísimos, necesitan una serie de atenciones. Cuando caen enfermos, por ejemplo, nosotros gestionamos todo eso. Nosotros los llevamos al veterinario, nosotros pagamos los gastos, entonces necesitamos protocolizar esto, que nos echen más una mano, porque
realmente nos sentimos un pouco solas en este momento. No marco do plan CES de captura, esterilización e solta dos gatos da rúa, o Concello de Pontevedra fixo unha chega de 16.000 euros este ano e castráronse 150 gatos, pero o compromiso é avanzar para mellorar a atención das colonias. Está claro que os cambios requiren o seu tempo, requiren a súa implantación, e neso estamos coa predisposición e coa voluntade de traballar. Un dos pasos que darán próximamente a entrega de carnés pros voluntarios que alimentan e controlan as colonias, de xeito que a súa tarefa estea protexida no marco da Lei de Benestar Animal da Xunta de Galicia. Viámolo antes, Vilagarcía recuperou esta fin de semana a visita dos cruceiros despois de case 2 anos en que chegasen por aquí 2 buques turísticos fixeron escala na capital do Salnés. A chegada destes buques supuxo desembarco de máis de 2.400 persoas entre tripulación e visitantes. Esta fin de semana, as visitas dos cruceiros volveron a Vilagarcía de Arousa. Coa parálise provocada polo confinamento na pandemia e as seguintes restriccións, a vila non puido recibir buques turísticos durante máis dun ano e medio. A boa evolución dos datos sanitarios, a vacinación e a relaxación das restriccións permitiron que os cruceiros puidesen volver facer escala en Vilagarcía. Foron concretamente 2 buques os que permitiron que a nova normalidade comezase pro porto de Vilagarcía. Os cruceiros Marina e Bolete atracaron o sábado nos portos de Camboa e Ferrazo. Entre as dúas embarcacións desembarcaron en Vilagarcía máis de 2.400 persoas, incluindo tripulación e visitantes. O primeiro dos barcos, o Bolete, chegou ao porto de Ferrazo procedente de Motril. É un buque con bandeira das Bahamas e cun tamaño de 237 metros de eslora. Operado pola compañía Fred Auslen, nel viaxan 480 turistas e a súa seguinte escala será o porto de Dover, en Inglaterra. O segundo buque en atracar foi o Marina, unha embarcación con bandeira nas Illas Marshall e 239 metros de eslora. O cruceiro, procedente de Xixón, fixo o seu atraque no porto de Comboa, coa visita de 477 pasaxeiros. A súa seguinte escala será no país veciño de Portugal, concretamente no porto de Lixoes. A escala de ambos buques supuxo a volta á actividade da visita de cruceiros turísticos a Vilagarcía. Por iso, o presidente da Autoridade Portuaria, José Manuel Coresturis, intercambiou cos capitáns unhas placas conmemorativas de bo protocolo. A escala permitiu aos visitantes coñecer Vilagarcía. Algúns tamén aproveitaron a oportunidade para visitar outras vilas próximas como Santiago de Compostela ou Pontevedra. A nota negativa da xornada foi o mal tempo, o que obrigou a acortar a visita dos 2 buques. Éxito de participación nas 10ª xornadas de portas abertas da Ruta do Viño Rías Baixas coa participación de 140 persoas. A Axencia de Turismo de Galicia, en colaboración coas 5 rutas do viño, celebraron esta fin de semana unha nova edición deste evento que mestura viticultura e turismo. A organización puxo a disposición dos visitantes 14 rutas diferentes. As prazas de cada bus do viño eran para 10 persoas e as entradas esgotáronse xa a semana pasada. A novidade deste ano é que 2 deses buses eran especiais xa que a ruta incluía comida. Nesta edición participaron 24 adegas con visitas guiadas ás súas instalacións, das cales 10 realizaron actividades a maiores pro goce dos visitantes. Iniciativas como, por exemplo, catas, degustacións e tamén show cookings. Pois, falando de show cooking, xa está en marcha E Cociña no Camiño. Trátase dunha iniciativa que busca visibilizar a cociña autóctona e sostible no Camiño de Santiago. Pretende promocionala entre turistas e peregrinos. O Porto de Vilanova acolleu unha xornada desta acción na que participaron restauradores e tamén blogueiros especializados en gastronomía. Fixeron unha demostración culinaria con receitas propias e produtos da ría. A de Vilanova foi a primeira dunha serie de presentacións en diferentes puntos da ruta Xacobeas. Ademais de degustar produtos da zona elaborados por cociñeiros do lugar, farase un labor pedagóxico sobre as vantaxes da cesta da compra de proximidade e o compromiso coa sustentabilidade. A iniciativa coincide coa plena recuperación do camiño tras a pandemia, coa chegada de máis de 135.000 peregrinos no que vai de ano. O camiño, pois, ademais de ser un camiño seguro, é un camiño de calidade, un camiño sostible, e que con isto pois, queremos poñer en valor todos eses produtos que temos en cada un dos nosos concellos. Lóxicamente, aquí en Vilanova de Arousa, pois, despois vaise ir nun catamarán pois, a degustar cos blogueiros e a calquera persoa das que estades aquí tamén temos a oportunidade tamén de montar no barco pois para degustar eses produtos que só se atopan aquí,
en zonas do litoral, na ría, en este caso na ría de Arousa e, lóxicamente, na ruta do mar de Arousa e Río Ulla, pois era o que tiñamos que degustar. Ribeira conta cunha nova veciña centenaria. Trátase de Josefa Fernández, residente en Aguiño, que o pasado 20 de setembro cumpría 100 anos. Na fin de semana recibiu no seu domicilio a felicitación do Concello a través da concelleira de Servizos Sociais Ana Barreiro e da tenente de alcalde Mariola San Pedro. A homenaxeada, que se atopa en perfecto estado de saúde, recibiu unha placa conmemorativa e un ramo de flores como agasallo. Trátase dunha das 3 mulleres que este ano alcanzan os 100 anos no municipio. Tamén, como non dende aquí, dende Canal Rías Baixas, dámoslle os parabéns e desexámoslle que cumpra moitos máis. A afección pola petanca avanza imparable en Pontevedra. O deporte gaña adeptos entre veciños de todas as idades. 3 anos a cidade pasou de ter 9 equipos a ter 14 e a partir deste sábado veránse as caras na Liga Concello de Pontevedra de Petanca 2021-2022. A petanca xa é un dos deportes estrela no Concello de Pontevedra. A afección avanza imparable e o número de persoas que se animan a practicalo non para de medrar. Tanto é así que nos últimos 3 anos pasou de haber 3 equipos no municipio a 14. Este crecemento de 9 a 14 equipos en pouco máis de 3 anos e tendo en conta que ademais hubo un ano de parón, supón que a petanca é xa un deporte enraizado e arraigado nas costumbres de Pontevedra. Estes 14 equipos veránse as caras na Liga Concello de Pontevedra de Petanca 2021-2022. A competición arrancará este sábado e prolongarase ata o 4 de xuño. Aparte da labor deportiva, tiene una labor pedagógica muy importante. Cada vez nos conocemos más personas, cada vez interactuamos más unos con otros y no es solo ir a jugar a la petanca y hacer la actividad física, sino después pues el poder tomar una cerveza juntos y compartir vivencias. Es una labor también que consideramos de vital importancia, máximo teniendo en cuenta de dónde venimos. Después de un año y pico de pandemia en el que hemos estado encerrados, pues esto nos va a ayudar también a superar esta etapa tan negativa que hemos pasado. A intención do Concello é seguir apostando por promocionar este deporte, tanto é así que teñen previsto instalar máis pistas para xogar a petanca polo municipio. Vamos a ampliar o número de pistas a partir de xa. Estamos en fase de contratación das obras para ampliar o número de pistas que pasarán de 17 a 26 ao longo do ano 2022. E que esperemos que eso tamén favoreza a aparición de novos equipos e con eso de novos practicantes. Ademais dos partidos da Liga tamén se celebrarán varios trofeos no 2022. O San Blas, organizado por Salcedo Norte, o 5 de febreiro, o San Xosé de Amigos de Campolongo o 19 de marzo, o Deputación impulsado polo Centro Social o 11 de xuño e o trofeo San Bieito, que se celebrará o 11 de xullo, organizado polo Mirador de Monte Porreiro. E rematamos as novas de hoxe cunha exposición fotográfica que pode visitarse na Praza do Concello de Ribeira. Trátase dunha mostra titulada Os nosos océanos, pertencente á Fundación Obra Social A Banca, que recolle instantáneas de gran beleza de diferentes fotógrafos internacionais sobre a biodiversidade mariña. Está organizada en colaboración co Concello e a editorial Planeta e poderá visitarse ata mediados deste mes de outubro. Así, de exposición por Ribeira, rematamos hoxe este informativo. Mañá aquí estaremos de volta.